A lingua da bolboreta é unha trompa enroscada como un resorte de reloxo. Se hai unha flor que atrae, desenrola e métea no cáliz para azugar. Cando levades o dedo humedecido a un tarro de azucre, a que sentides o doce na boca como se a xema fora a punta da lingua. Pois así é a lingua da bolboreta. Entón todos tiñamos envexa das bolboretas. ¡Que maravilla! Ir polo mundo voando, con eses traxes de festa, e parar en flores como tabernas con bocóis cheos de xarope. Eu quería moito aquel mestre, aínda que tiña cara de sapo. Ao principio, os meus pais non podían crelo. Cando era un pícaro, a escola era unha ameaza terrible. Unha palabra que cimbraba no aire como unha vara de bimbio. A ver, vostede, póñase en pé. Vostede. Sí, vostede. Póñase en pé. Cal é o seu nome? Pardal. Gústame ese nome, Pardal. Hoxe temos un novo compañeiro connosco e imos recibilo cun forte aplauso. Graciñas, Pardal, senta. Bueno, comezaremos a clase cun poema. A quen lle toca? Romualdo, veña Romualdo, pon en pé. Xa sabes, a modiño en voz ben alta. Unha tarde... Espera, Romualdo, que é o que vas ler? Unha poesía, señor. Moi ben. Como se chama? Recuerdo infantil. O seu autor é Don Antonio Machado. Perfecto, Romualdo, xa sabes. Repara na puntuación, a modiño. Una tarde parda y fría de invierno. Los colegiales estudian. Monotonía de lluvia tras los cristales. Es la clase. En un cartel se representa a Caín fugitivo y muerto Abel, junto a una mancha... Romualdo, que significa monotonía de lluvia? Que chove despois de chover, don Gregorio. As patacas viñeron de América. Que iban vir de América, sempre houve patacas. Non, antes comíanse castaños, e tamén veu de América o moinho. Estuche a escola? Moito, e non pega, o mestre non pega. Rezaches? Pois sí, unha cousa que falaba de Caín e Abel. Non sei por que di que este novo mestre é un ateo. Que é un ateo? O ateo é aquel que di que Deus non existe. Papá é ateo. Como é ser papá ateo? Como se corre dicir esa barbaridade? E o demo? Existe o demo? ¡Arriba España! Oh, hola, Pardal. Hola.
Esa flor, como se chama? É moi bonita. Chamase Iris, pardal. Esta horta é súa. Ese páxaro de aí, como se chama? Iso é un tilinorrinco. E non, é dun amigo. Déixame vir buscar a sobremesa. Tamén colle unhas cantas mazás. Son moi boas e teñen moita auga. Quere unha? E vostede, pardal, que anda a facer? Eu... vin a un entero. Vaya, e quen morreu? Cando un morre... morre ou non morre? Na súa casa que din? Miña nai di que os bons van para o ceo e os malos para o inferno. E o seu pai? Meu pai di que da vez xito final os ricos levarían un abogado, pero a miña nai non me fai gracia. E vostede que pensa, pardal? Eu... teño medo. É vostede capaz de guardar un segredo entre os dous? Pois entre os dous, ese inferno do máis alá non existe. O odio, a crueldade, ese é o noso inferno. Ás veces, o inferno somos nós mesmos. María, María! Abre, María! Sabes o que está a pasar? Na Coruña, os militares declararon o estado de guerra. Están disparando canonazos contra o goberno civil. ¡Santo feo! Dice o alcalde mandou chamar ao xefe de carabineros. Este mandou dicir que estaba enfermo. Están pasando cousas terribles agora. Hai que queimar todo aquilo que me compromete, os periódicos, os libros, todos! Moncho, Monchiño, recorda... Moncho, Monchiño, recorda isto, Moncho. Papá non era republicano. Papá non era amigo do alcalde. Papá non falaba mal dos curas. E outra cousa moi importante, Moncho. Papá non lle regalou un traxe ao mestre. Sí que yo regalou. Non, Moncho, non lle regalou. Entendiches ben? Non lle regalou. Non, mamá, non yo regalou. ¡Traidor! ¡Criminal! ¡Roxo! Verdade ti tamén, Ramón, que ves a que berras? Traidor, criminal, roxo, asasino, anarquista, comereros, cabrón, fillo de puta! Verdade ti tamén, Monchiño, verdade ti tamén. Sapo. Tiranorrinco. Iris.